No Benega estamos convencidos y convencidas que temos os recursos suficientes como para poder erguer Galiza e sacala desta crise. Que o podemos facer se cambiamos o rumbo, se apostamos por poñer ao frente do Goberno galego o Benega, que representa novas persoas, novas ideas e, sobre todo, confianza no potencial que hai en Galiza. Ese é o cambio que representan persoas como Olalla Rodil, Luis Bará, Noa Presas ou Xosé Luis Rivas Mini, os nosos cabezas de lista, que son catro exemplos de compromiso, de amor polo país, de seriedade, de lealdade. Hai que escoller entre catro anos de máis do mesmo ou poñer en marcha o cambio galego. A crise do COVID-19 reafirmou dun xeito claro e rotundo que é necesario reforzar os servizos públicos, pero o candidato do PP mantén a súa aposta polas residencias privadas e pola sanidade privada. Nun momento en que o novo tempo pide unha aposta potente polo coñecemento, pola innovación e por un novo modelo productivo, o candidato do PP aposta por desmantelar as universidades galegas e está de brazos cruzados ante a maior crise industrial dos últimos anos. Eu quero ser a presidenta do cambio galego. A presidenta dun país vivo, dun país xusto, dun país con impulso e con iniciativa e con capacidade para poder tomar as súas propias decisións. A presidenta que poña en marcha unha nova Galiza na que haxa oportunidades, na que haxa igualdade e na que deixemos atrás os peores anos deste Partido Popular. Quero apelar a que o 12 de xullo exista unha gran movilización social dirixida a construir unha Galiza forte que tome as rendas do futuro e que aposte por poñer en marcha un cambio galego da man do BNG.